que son públicos todos estes procedimentos que todos coñecemos, e por ser públicos coñecemos que están feitos a medida da empresa, que non cumplen con requisitos técnicos mínimos, que non estudan os impactos sobre as sociedades e os asentamentos locais, que non estudan os impactos sobre o sector forestal, sobre o sector gandeiro, sobre o sector agrícola. E tamén coñecemos que este tipo de explotación seguiron eses mesmos procedimentos noutros lugares, como a Nalcolla ou Bahía Mar en Romanía, que, sin embargo, non evitaron que ocorreran catástrofes. En Bahía Mar ocorreu a segunda peor catástrofe en territorio europeo, a peor catástrofe ambiental despois de Chernobyl, pola rotura dunha balsa de idénticas características da que está proxectada en Corcoesto. Isto propiciou a declaración de Berlín de expertos ou a resolución no Parlamento Europeo despois de outro vertido no río Danubio, que di que esta técnica non garantiza en ningún caso a seguridade e que ocurra un accidente neste tipo de minas é só cuestión de tempo. De feito, señor conselleiro, no mundo ocorreron 30 accidentes provocados por roturas de balsas iguais a esta nos últimos 25 anos. Estes proxectos, ademais, empobrecen as sociedades onde se desenvolve, destruen xeitos sostibles de vida, destruen o medio ambiente, destrozan as terras inservibles, que quedan inservibles para o futuro, e a súa propia incapacidade de gobernar ou falta de vontade de crear outros xeitos de economía sostible que proporcionan oportunidades ás maiorías, fan que exista unha posibilidade de plantexar este proxecto. Un proxecto a 10 anos. A 10 anos. Nada máis. Ese é o proxecto de futuro que teñen vostedes. E falo de hipótese, porque eu estou convencido de que este proxecto non se vai llevar a cabo. Non se vai a facer, porque vostedes xa non poden enganar máis. Nós non queremos a mina de Corcoesto. Non é un proxecto estratégico para este país e non o van conseguir. Non hai futuro en Galicia. Moitas grazas, señor Sánchez.